O Club de Remo de Vilaxoán asinou un convenio coa empresa Cuca, un importante acordo co que conseguir facer realidade o proxecto desta entidade que na actualidade conta con algo máis de 90 socios. De maneira que está apostando, pois, en este caso, Conservas Garavilla con nós, pois, supón que podamos andar bastante desahogados económicamente e, sobre todo, poder garantir a viabilidade dun proxecto ambicioso, non? O sea, a día de hoxe o club estaba nunha situación boa, tanto deportiva como social e todo, pero se queríamos seguir medrando e manter esta dinámica, necesitábamos, ao final, todo se traduce a ter un respaldo económico. A entidade deportiva competirá a partir de agora co nome Cuca Vilaxoán. Grazas a este tipo de acordos, o club poderá afianzar as estruturas femininas, tal e como afirmou o presidente Gelo Tarrío. Este ano pois, é a primeira vez que o club sale por si solo no que é na treña femenina. É unha experiencia nova para o club, tamén para moitas das remeiras e, sobre todo, que o que queremos con isto é que elas sean o reflejo de todas as rapazas que veñen por atrás. 3 anos colaborando, agora súmanse outros 2 que permitirán á entidade de Vilaxoán ter continuidade no futuro, acadando excelentes datos nas competicións e co financiamento asegurado. O Cuca Vilaxoán xa se prepara para a proba de mañá que se disputará na casa.